As características do chan do monte galego propician a proliferación de cogumelos e fungos. A nosa comunidade, dada a súa variedade e abundancia, está considerada como un dos paraísos micolóxicos de España. Poden sair anualmente entre 6 e 18 millóns de kilos de fungos, que a precio de mercado calcúlase que poden alcanzar un valor de máis de 50 millóns de euros. En Galicia, aínda é un mundo descoñecido que compre mostrar. Hoxe, vai nos acompañar ao monte un querido amigo e un grande da cultura audiovisual de Galicia, ganador dun premio Goya, Celso Bugallo. Disfrutaremos das cores, dos perfumes, das motas soberbias dos amigos cogumelos. Despois faremos delas receitas que nos encherán de gratitude por este fascinante mundo. Despois de tanto tempo dicíndoche que quería que viñeras comigo ao monte, hoxe por fin te decidiche. Vamos a mirar a ver se topamos 4 tipos distintos de fungos, falarche un pouquiño deles e por que son tan importantes, porque penso que hai que promocionar moito máis este sector, digamos, do monte que está totalmente, hasta ahora está moi abandonado. Mira, por exemplo, como esta, mira, un ramillete de fungos, esta, por exemplo, é unha seta bastante dañina para algunhas especies de árbores porque mata as árbores. É unha chamanlle Armillaria melea, Armillaria de color mel, e en embargantes pois podías aproveitar precisamente para comela, porque é unha seta que é comestible. Unha serie de tratamentos antes, cocela, etc., pero é unha seta perfectamente comestible. Eso é, digamos, a riqueza que se está perdendo. En Castilla e León hai un verdadeiro fervor por os fungos. Toda unha actividade económica desenrolada e que se desenrola e que vive as pensas do que ir ao monte, disfrutar dunha xornada de monte, ver o paisaxe, escoitar os paxaros, non? E ao mesmo tempo vir a facer fotografía e recoller estas setas, recollelas, envasalas, comercializalas. As casas rurales traballan con moitísimas persoas que veñen a disfrutar, e ademais hoxe en día, non? A disfrutar do monte e a vir a miralas e a recollelas e a gastronomía asociada. Estamos falando da despoblación e isto é unha das poucas das cousas que nos podrían dar riqueza e que a temos totalmente esquecida. Este fungo aproveitase solamente os sombreiros cando as láminas de dentro son blanquiñas, teñen a carne blanca, son perfectamente comestibles, solamente se consume o sombreiro. E hai que cocela antes, pero é unha seta que fai unhas empanadas con carne, por exemplo, espectaculares. Este fungo tamén, que está aquí asociado a ela, isto chamase Trametes versicolor, chamase comunmente cola de pavo, pois esta seta en Xapón cultívase por as súas propiedades medicinais, porque ten sustancias que axudan a enfermos de cancro. Entonces, é outra dos campos, é un dos mellores campos que no futuro que terán as setas é a súa aplicación biotecnolóxica e sobre todo en medicina e farmacoloxía. Isto require moito traballo, moi laborioso. No, o que requiere é ter un poquinho de formación. Basicamente, se non as cultivas, o único que se necesita é saber recolectalas, non? Tamén aquí unha seta moi interesante, mira. Chámase Indum repandum, de lingua de vaca, lingua de gato, un fungo que se o recolléramos agora podría perfectamente comercializarse ter un tempo de hasta 10 días. Este fungo nos mercados centrais e en Castilla pois pode estar alrededor de 20-25 euros kilo. Non ves como? Ves? Como que interesante. Mira como cheira. Ten un cheiro como medio lácteo, como un cheiriño moi suave. Sería importante non facer así, levantar todo isto e deixar todo isto aire, porque é unha cousa que nos vai a facer daño ás producións futuras. Temos que ir con cuidadiño e ir mirando onde topemos outro primordio, coller, levantar e tapar. Sempre, porque é a forma de que o monte se respete. Vindo buscando isto ou vir a buscar calquer outra cousa. Que cando saias do monte, a seguinte persona que veña non se dé conta de que ti estuveche. Iso significa que é a forma de comportarse mellor. Aquí atopamos dous fungos que están emparentados, son primos,
Son boletos porque teñen esponxiña, digamos, por abaixo, non teñen láminas, son boletos. Bueno, pois este sería un boletus vadius e este chamase suillos ou boletus bovinos, os boletus das vacas. Son dúas especies comestibles. Canto de recurso podemos falar de que poidan dar os bosques en Galicia? Podemos falar de moitos millóns de euros. Moitísimos millóns de euros. Por que? Porque un bosque, por exemplo, como este, pode dar 15 ou 20 especies comestibles de setas durante a tempada. Como se pode comer? Este é un fungo que admite moitísimas preparacións. Pode facelo con arroces, pode facelo con pasta, moi rico, podelo secar, podese depois tomar hidratado, podese facer carnes, podese facer o que se che ocurra facer. Deste, podeche dicir que é un dos fungos de máis abundancia dos bosques. Estes salen a centos de toneladas. Centos de toneladas. Se falamos de Cataluña, en Cataluña hai 1,5 millón de licencias de persoas que pagan o seu dereito para ir a buscar de forma particular, non? Se falamos de Castilla e León, se falamos de Navarra, se falamos do País Vasco, hai zonas, as comunidades de montes, os propietarios de montes, teñen cotos micolóxicos, teñen os montes limpos, totalmente limpos, e tú estás pagando unha cuota ao ano por ir a... non pode ir calquera, por ir a collelos, e que eses cartos reinvírtenos para ter o monte mantido, limpiño, e que este producindo continuamente. E hai moitas empresas no rural que viven asociadas a elo. Eu sempre digo que se os membros das comunidades de montes, os propietarios, foran aficionados como son eu e como vas a ser ti, porque te traes máis veces ao monte, pois seguramente isto terían moitísimo máis en conta. Que tal estás pasando? Pero temos que cociñar algunhas destas. Imos a cociñalas todas, imos a facer un prato un poquinho especial, porque imos a facer unha mistura e imos a darlle un tratamento, imos a facer un arroz caldoso. Por un lado, vamos a usar un pouco de ovo, e imos a facer un revolto de ovo cremoso, imos a meterlle tamén, vamos a axudar con un pouquinho de mar, a mellor con unha meixiña polo medio que metamos os mixilóns, que os mixilóns xogan coas setas de maravilla, e depois imos a facer un arroz meloso, e depois de postre, imos a facer algunha destas, que che decía os xullos bovinos, imos a caramelizala, e imos a meterle encima dun cachiño de tetilla da nosa terra, e imos a facer unha titilliña cunha seta caramelizada por encima, xa verás, vai-te a sorprender. Este sería o famoso fungo da muña, este xa está un pouquiño maduro, vale? Ao cortar, toca aí, xa verás, mira, solta un leite, non ves? Non, co guante, é historia. Se lle tocamos aquí, vainos a manchar o dedo. Isto úsase tamén para moitísimas preparacións, salteado, a brasa, tortilla, empanada, guisado. O fungo está por debaixo, está na terra. E o que fai moitos dos fungos que se chaman micorrizos, o que fan é rodean as raíciñas das árbores ou incluso pódense meter dentro. E o fungo dalle a árbore, dalle unha serie de sustancias que as raíces non son capaces de absorber. E o que fai este fungo é, digamos, que convirtese en elementos máis sencillos e metelle ao árbol, pois pode meter magnesio, pode ter manganeso, pode ser unha serie de minerales que llevan ao árbol que llevan a facer ben, metenlle antibióticos, son capaces de producir sustancias para que a árbore sea capaz de soportar pragas. E o importante tamén é que multiplica, pode chegar a facer a superficie da raíz 50 veces a que podría facer sin fungos. Fai que a raíz teña moitísimas raíces. E para que é bo eso? Por exemplo, nos brans que están moi secos, o que fai a árbore non vai sufrir, ou vai sufrir menos estrés hídrico, é dicir, que vai a pasar menos sede. Entón, non pode aguantar unha sequía máis ou menos máis prolongada se está asociado con eses árboles. E o árbol que é o que lle dá
a este ser? Pois dalle azúcares, dalle hidratos de carbono, dalle unha serie de sustancias, pero sobre todo azúcares, que é do que se alimenta o fungo. É dicir, que digamos que están aí, eu douche ti me das. Entonces, a relación que teñan entre eles é básica para o funcionamento do bosque e para a súa presencia, para o seu futuro, non? Os fungos son como os cultivadores do monte. En este caso. Outros o que se dedican é a descompoñer a madeira e convertila en isto. Toda esta sustancia que temos aquí non existiría se non houbera fungos especializados que convertiran a materia vegetal, que a convertiran en humus, que a convertiran en terra. Todo ben por eles, por os aprofitos. Temos unha rúxula, é do género das rúxulas. Hai moitas rúxulas que son comestibles e outras, a maior parte delas non. Hai sobre unhas 150 especies distintas de rúxula en Europa e recoñécese porque rompen como a tiza, non teñen volva, non teñen anel, non ves como rompen como a tiza, e hai algunhas que son comestibles, de moi boa calidade, que teñen uns prezos bastante altos nos mercados, e outras que non, porque son acres ou son picantes ou tal, e iso sabémolo mordendo. Queres probar unha? Bueno, xa estivemos no monte, xa recollemos unha serie de fungos, xa os limpiamos, e o que vamos a facer dous platiños e un postre. E para iso vamos usar esta seta do género dos boletus, vai dar unha cor e un sabor moi especial ao revolto. Pois, contame, que che pareceu así a experiencia de ir ao monte outro día? Foi unha experiencia tremendamente instructiva, sana. Sí, é unha actividade que cada vez aquí en Galicia vai a máis, afortunadamente, non? Temos unha tempada larguísima que podríamos facer que xente de outros países ou de outras zonas viñeran a disfrutaran das nosas instalacións, do noso paisaxe, dos nosos bosques. Ten que haber alternativas. Ten que haber cousas que fagan que a xente diga, ostra, pois eu podo vivir aquí, en Forcarei, ou podo vivir en Palas de Rei, ou podo vivir en Vimianzo, ou podo vivir en, eu que sei, na Costa da Morte, porque teño alternativas na que podo vivir, na que podo montar unha familia. Bueno, ahora vamos a ver se somos capaces de polo menos poñernos ao paso de outras comunidades, en Navarra, en Castilla e León, en Cataluña, actividade toda relacionada con isto de ir ao monte, a recoller setas e embotalas, facer conservas con elas, secalas, toda a comercialización. Qué buen aspecto tiene, madre mía. Boísimo, a que sí? Ahora imos a facer unha arrociña así, un poquinho xeitoso. E agora vamos a facer o postre. Xa está collendo cor, non ves que se empeza a poñer un poquinho máis oscura? Aí está. Fomos ao monte, disfrutamos dunha mañán fabulosa e depois fixemos aquí 3 platos e xa está, que máis queremos. Moitas gracias, compañeiro. Moitas gracias, amigo.